Moitas gracias, presidenta. Pois mire, señor Losada, efectivamente non vou deixar de cumprir a lei nin por acetanet, nin por ninguén. Que lle quede ben clarido. Nin por acetanet, nin por ninguén. Porque o que lle podo xurar é que un xuiz a miña humanidade lle importa máis ben pouco. E a que está aquí a ter a responsabilidade do goberno, neste caso é a consellería. Eu non sei que o que tenta vostede a mostrar ca súa intervención ou vostedes. Que lle están a pedir ao goberno? Que se salte as leis. Que está a pedir ao goberno que se salte as leis. Persoas que tiñan discapacidade, en concreto Alzheimer, a votar. É dicir, era moi lamentable. Como era lamentable tamén traer e utilizar a persoas con discapacidade para facer medidas de presión. ¡Oh! Infantís, as plazas nos hospitais, as plazas para os maiores dependentes e as plazas